Unha ruta xacobea a través do golf. Esta é a orixinal proposta que están a organizar dende a Fundación Monte Castrove. Trátase dun torneo de golf con 6 etapas ao longo do camiño portugués. 3 serán no país veciño e outras 3 en Galicia, unha delas no campo de Meis. Estas instalacións tamén acollerán a gran final. Tendo en conta pois, o camiño portugués, o valor cultural e patrimonial que hai ao largo do camiño e tendo a posibilidad de aproveitar toda esta sinerxia relacionado co xacobeo e a implicación do deporte tamén no xacobeo, pois decidimos todo o noso equipo pois apostar por este torneo. O torneo dividirase en 4 categorías, incluindo unha feminina. Calcúlase que en cada campo este torneo pode chegar a movilizar unhas 150 persoas. En cada xornada haberá 10 premiados que competirán en Meis na gran final de setembro. De cada campo, que nos pensamos que por campo poden ser 100, 150 personas que xogarán cada torneo, pois pensábamos premiar a 10, que 10 de cada campo viñan xogar a final, porque é máis fácil facer unha final con 60 ou 70 que con 150. Deses 10, o ganador de cada categoría, pois nos íbamos a pagar tamén a estancia para que viñera o ganador máis un acompañante. O resto, vais a facer unha oferta de estancia por parte dunhas empresas colaboradoras, para que estén o máximo posible por aquí tamén. Na comarca do Salnés, esta iniciativa traducirase tamén nun impacto económico no sector turístico e na hostalería, máis aínda tendo en conta o perfil dos afeccionados a este deporte. É por iso que a Mancomunidade será a patrocinadora principal do torneo. Desde a Mancomunidade vamos a ser parte do patrocinio, un patrocinio fundamental deste circuito, porque consideramos que todas as persoas que van a vir a disfrutar do deporte, que os van a acompañar a estancia da xente que vai a vir a participar e que se vai a aloxar na nosa comarca, é un beneficio moi importante e consideramos que, bueno, que é unha boa decisión e unha boa inversión o que vamos a facer, o que vamos a apostar para participar neste circuito. Ademais deste torneo, en Meis están a preparar xa outra nova iniciativa de cara ao mes de outubro, un torneo de escumosos galegos nos que, como non podía ser doutro xeito, Rías Baixas tamén estará moi presente.